Ola amigos e amigas de Terra de Outes. É para min un motivo de honra poder presentarvos hoxe a revista número 54. Está xa nas vosas librerías, aí poderedes atopala e poderedes desfrutar cos artigos que con tanto esmero imos preparando despois de 3 meses de traballo, como sempre, para que trimestralmente saia esta publicación na que puñemos tanta fe e tanta esperanza. Como ben sabedes, a nosa temática non é meramente localista, aínda que ben é certo que partimos de temas locais, habitualmente de historia, pero sempre imos incluindo artigos ou outro tipo de textos que falen de cuestións que interesen ao maior público posible. Para min é un motivo especial de orgullo neste número poder incluir unha publicación nas páxinas literarias dunha alumna do Instituto de Traballo. Dígovos isto porque entendo que para unha persoa que empeza a escribir sempre debe ser ilusionante poder ver impreso o seu primeiro traballo. Aínda así tamén temos, como sempre, outras plumas máis vetustas, con máis experiencia, que van tamén enriquecendo a cultura da nosa comunidade. Evidentemente, outro tema que vai estar de forma transversal en toda a revista, como non pode ser menos, é a propia pandemia. Desde o editorial ata as páxinas de saúde que temos habitualmente, e tamén incluso nun artigo que hai moi interesante de Paz González sobre unha reflexión sobre a importancia da ciencia na educación, pois a pandemia da COVID, que tanto nos condiciona, como tamén condiciona esta mesma presentación, vai estar moi presente, lóxicamente. Despois, hai tamén outros traballos que poderedes ver, son series que continuamos hai moito tempo, series históricas, algunha serie tamén literaria, e tamén, evidentemente, como sabedes, hai algunha concesión ao material pictórico ou ao material gráfico que metemos na nosa revista, como tamén sabedes que unha das páxinas estrela da mesma é a da foto antiga, que tamén na mesma portada, como sempre, incluímos unha outra foto antiga máis. Esta non é comentada, como si que é a sección foto antiga que vai habitualmente no interior, mas somos conscientes de que sempre desperta o interese da veciñanza outense, sobre todo cando pode sentirse identificada cos retratos que hai na portada. Pensamos que neste número tamén vai ser así, que vai haber xente que reconosades, e sempre nos enriquecen os vosos comentarios cando nos aportades este tipo de coincidencias, ou cando nos ofrecedes temas, e sobre todo cando nos ofrecedes os vosos artigos, que sempre son benvidos, evidentemente. Despois tamén quería, xa para ir acabando, resaltar que, como ben sabedes, se hai unha páxina, unhas páxinas importantes na revista para nós, que cuidamos con especial mimo, son sempre as da entrevista. Por iso sempre destacamos tamén a fotografía da persoa a que entrevistamos. En esta ocasión é o turno por fin de Lidia Vicente. Lidia Vicente é conocida por todos vós como vicepresidenta de Terra de Outes, mas hai certos rasgos da súa personalidade ou das súas afeccións que non conocíamos nin sequera nós, que tamén compartimos con ela consello de redacción. É unha revista, como sempre, moi interesante. Eu persoalmente levaba moito tempo detrás desta entrevista, e ela, como é unha persoa tan humilde, pois non quiso concedernos ata agora. Ben, pois espero que disfrutedes desta publicación, que teñades en conta que é un traballo que non é sempre fácil, e que, polo tanto, pois, entre unha cousa e a outra, vayamos compensando este tempo tan extraño que estamos a vivir, que esta revista sirva como unha especie de vacina contra os males da cultura. Unha aperta e vémonos nestas páxinas. Abur.